Bueno, antes de nada, agradecer a invitación do Instituto. Decir que eu cando estou en FP estou na miña salsa. Eu sou licenciado en Torno e Fresa. Desvejado. Con eso que vos quero decir que nesta vida todo depende de vos, de ninguén máis. Home, hai outros factores, evidentemente, aquí non estamos no sono americano, pero con ese sentido o que quero decir é que eu todo o que fun desenrolando montei cálculo, montei con a día de hoxe podíamos con 1.200 euros, aquí estou. Vamos a ver, estamos nunha situación dende o punto de vista do que eu represento, que é o sector das artes gráficas. Supoño que todos vos conocedes que estamos nunha situación dunha crisis moi complicada. Esta crisis que, como eu sempre digo, a nos xuntáronse a tormenta perfecta, é dicir, tiñamos a propia crisis económica con todo o que conleva de falta de financiación, etc. Pero o sector gráfico, concretamente en España, é un sector que estaba sobredimensionado xa antes da crisis, co cual xa nos antes das asociacións da Federación de Industrias Gráficas plantexábamos que había que ordenar un pouco, co cual xa nos colleu con moitísima potencia de maquinaria instalada, e logo temos a crisis tecnolóxica, é dicir, o mundo digital si nos está afectando dunha maneira brutal, dunha maneira brutal. Eu, de todas formas, vos que estades, bueno, me dirixo a vos porque, en principio, é a que me tengo que dirixir, non? Que estades matriculados nas artes gráficas, eu podería hoxe traervos un mensaje de optimismo, é dicir, de que tedes futuro, non? A parte de que non estades matriculados algo que é para vender estufas no deserto ás 2 da tarde, porque probablemente fai frío e non se pode vender. Bueno, entrando sin dar máis leria, cal é a situación actual neste momento? Bueno, digo que a nivel mundial, nos países desenrolados, isto é importante decirlo, é dicir, neste momento, todo que neste momento está saindo moitísimas máquinas de toda Europa hacia América Latina, hacia os países do oeste, África, é dicir, nos países desenrolados, as artes gráficas levan unha crisis clarísima da dimensión de como se concebiron hasta ahora. Xa non é unha crisis nova, o sea, dende fai varios anos, tanto empezou en Estados Unidos, seguiu en Alemania, Francia, etc., levábase producindo un proceso de concentración das empresas de artes gráficas. Vamos a dar un dato. No ano 2008, en España había 11.600 empresas de artes gráficas. En Francia había 6.500. Son un pouco máis pequenos que nós, menos, é dicir, podedes imaginarvos, pero vou a dar outro dato actual. En este momento, en Estados Unidos, é dicir, dende Los Ángeles a Nueva York, hai 24.000 empresas de artes gráficas. En España quedan vivas 9.000. É dicir, e a previsión que existe para as empresas de artes gráficas de Estados Unidos no ano 2020 é que queden 12.000. É dicir, hai un proceso inevitable de reconfiguración do sector que vai a generar empresas de outra dimensión das que non conocíamos, é dicir, a típica pequena imprenta que ten unha GTO, incluso se algunhas quedan por aí, que teñen as Heidelberg de aspas, tal, pois eso está a ser algo residual ou condenado a desaparecer. Estamos mortos. Home, como
como que sabíamos e concebíamos hasta ahora, é seguro que o sector vai a quedar moi reducido, non? Eu, antes de nada, bueno, veremos despois, quero decir, hoxe, como decía Manolo antes, a transmisión do conocimiento teñe unhas dimensións hasta ahora que nunca imaginamos, non? E, sin duda, o que xa se está empezando a plantexar dende os diversos centros tecnolóxicos, tanto de Estados Unidos, Madrid, por aí, en general, se está empezando a acuñar un novo término donde as artes gráficas desaparecen, ¿no? E se está plantexando un novo cuño que é o da comunicación gráfica. É dicir, porque evidentemente tiña sentido chamarlle artes gráficas cando ti para facer un libro, que eu coñecí, que non son tan bellos, pois non existía a página. É dicir, nos anos 80, hasta que chegou o Macintosh, salían as galeradas, supoño que vos contarían, a historia e tal, pero que non había página, e cada foto, as seleccións de color viñan soltas. E se querías montar unha página que tiña 10 fotos, tiñas que montar 10 fotolitos distintos, un enriba de outro, para que che cuadrara. Que eso despois registrar era un arte. Había que facer máscaras, e dai ven o nome das artes gráficas. A día de hoxe, eso forma parte da nosa historia. Que quere decir hoxe que se entende por comunicación gráfica? Bueno, fundamentalmente hai un concepto que se está a desenrolar, que é o concepto que se chama crossmedia. E que ven sendo isto? Bueno, pois é a combinación dentro do mundo da comunicación, por unha parte, de diversas tecnologías de impresión, que despois falarei delas, que decir que podes combinar offset, podes combinar impresión digital, podes combinar impresión de gran formato, etc. O apoio tamén en solucións web. Hai unha parte moi importante que se está hoxe a desenrolar, que é a utilización do manejo de bases de datos para facer unha comunicación moi segmentada hacia o cliente. É dicir, logo falaremos sobre o tema do papel, pero cada vez máis vais tender a que se utilicen elementos personalizados onde antes nos contaban moitas veces míticamente as multinacionais, pero que a ti te poda chegar un folleto onde teña unha base de datos que saben o que ti consumes, bueno, que fai Amazon a hora de recomendarte os libros, non deixa de ser un manejo, unha administración da base de datos. E a incorporación de tecnología que hoxe xa está bastante extendida, como é o códigos QR, e hai outro elemento que hoxe está empezando a traballar, que é a realidade aumentada, que é a posibilidade de xogar mediante o teléfono con un obxecto vendo diversas en 3D en diversas elementos. Isto parece que é a tendencia. A ver, eu non sou ningún gurú, ou máis ou menos, teño a miña empresa, miro o que hai, leo, pero parece que o que hai, ¿no? Porque tampouco neste momento hai nada definido. O que sí está claro é que o papel non está morto. Eu coincido co plantexamento que facía antes Manolo de que aquí estamos nun momento de combinación das dúas tecnologías. Es decir, eu creo que non se lle pode poñer portas ao mar, é decir que non hai nada con papel, nin todo va a ser digital. Alguén un día dixo unha frase que é interesante, dice, todo que non quepa nunha tableta ten futuro. Hai un chiste que anda pola rede, non sei se o biches, que tamén o do papel higiénico, non? Pero eu quería facer unha pequena reflexión sobre tamén que é o produto gráfico, non? Claro, nós temos moitas veces asimilado de que as artes gráficas, o produto gráfico, é simplemente o que conocíamos como hasta ahora, os libros, as revistas, etc. O produto gráfico ten unha extensión moi grande. Digamos que incluso o sector industrial, que supoño que vos habrán explicado, dentro do sector industrial está por unha parte a xente que se dedica a facer o packaging, é dicir, o packaging enténdese por todo aquelo que
cubre productos comerciales, desde a caixa de quintos, ¿no?, que ven en un cartonciño, hasta as caixas de conserva, e todo ese proceso, por exemplo, si ben é certo que dende o inicio da crisis no 2008 hasta no 2012 o consumo, vamos a ver, o consumo de papel para materiales que se poden chamar comerciais baixou nun torno dun 50%, que sigue caendo. No tema do que é a demanda de produto gráfico de facer packaging, digamos, é unha caída dun 2%, que ven moi ligada simplemente a caída do consumo, pero que asiente todo o que é o caixas síguese facendo, toma de cartonaxe síguese facendo, e a parte tamén de etiquetas síguese facendo e está en crecimento, porque cada vez máis os produtos necesitan estar etiquetados. E despois hai outra parte de produto gráfico que é o que podíamos chamar o tradicional, as revistas, os catálogos, etc. Dentro desto existen elementos e produtos gráficos que fai uns anos eran impensables, pero que cada vez van tomando máis corpo. É dicir, eso que vedes aí, pegado na pared, é o produto gráfico, porque é cartelería. Cando ti vas nun momento, incluso a tomar unha caña das copas, moitas bares empezan a estar decorados con produto gráfico. É dicir, que o produto gráfico é un produto moi amplio e cada vez estáse desenrolando e abarcando uns elementos que hasta ahora eran impensables. Por qué? Porque hai novas tecnoloxías que permiten crear produtos que antes eran inconcebibles. Por exemplo, todo o tema de decoración hoxe gira en torno a unha parte moi importante ao produto gráfico. En ese sentido, como vedes, non son fundamentalista de pensar que o produto gráfico é a imprenta tradicional e o offset. É moi aberto. De feito, a nosa empresa traballa tanto as tecnologías de offset, impresión de gran formato, impresión digital, con tóner e tinta. Tamén é importante, hai un elemento moi claro. No tema desta crisis, utilizáronse dúas cousas dunha maneira absolutamente inmoral, que é justificar a non publicación, en primer lugar, por efectos ecológicos, cando é un problema económico, e segundo, justificar porque xa había outros elementos de difusión, como é o correo electrónico, etc. Eu me vou a referir máis, porque creo que Manolo xa fixo moi ben antes, no tema editorial, sabe bastante máis que eu, me vou a referir ao tema da impresión comercial. Hai uns señores que se chaman Google, que cando queren vender algo ás empresas, mandan un tríptico en papel. Non sei por qué, non sei se que van sobrados ou tal. Pero, é dicir, cando alguén quere comunicar algo con certa efectividade, o papel sigue sendo un dos elementos máis efectivos no mundo da comunicación. Outra cousa é que concibamos que o papel neste momento se está adaptando máis ao que é a tiradas según as necesidades. Cando empezou a falarse, ou cando empezábamos a manejar as técnicas de impresión baixo demanda, que eran fundamentalmente con máquinas de tóner, as máquinas de selos, as máquinas do C, etc., os costes da edición, por exemplo, en color, eran absolutamente de la leche, es decir, eran, creo que era, non me acordo en pesetas, pero máis ou menos sobre casi 25 pelas tiñas que pagar a Canon ou a Xerox por cada copia que lle facías, o sea, era unha pasada. En este momento, os costes da edición baixo demanda en color e con certa calidade están baixando moito, co cual xa é cada vez máis frecuente que sectores industriais en os defeitos que estamos facendo, digamos, avanzando a que podas facer tiradas xa nunhas cantidades moi razonables. Estou falando incluso en libros a color de 300 exemplares, en revistas hasta 500, en flyers, trípticos 2000, etc., etc.,
xa competindo cos precios do offset. É dicir que, digamos que a utilización do papel sigue sendo importante. Nos, por exemplo, como empresa que traballábamos, tiñamos moitos clientes na administración, en centros de formación, etc., pues podo decir que no mundo industrial estamos crecendo, é dicir, as empresas siguen necesitando papel para vender. Eu sempre poño un exemplo, pero que para mí é claro, é dicir, hai un catálogo que é máis comercial, hai un catálogo que ten unha gran trascendencia a nivel mundial, é un catálogo que vale un euro, logo se devolve, pero vale un euro, e así to merca. É o catálogo de Ikea. Eu nunca vi a ninguén con unha tablet en Ikea. Home, debaixo do brazo, sí, pero vexo, o sea, o catálogo de Ikea, todo o mundo utiliza papel. Eu outro día teño unha reunión con un cliente que era un mayorista de viaxes e reconocía, dicir, oxe, por exemplo, dice, no, a mail, mando un emailing e xa tal. Todos temos un traballo, parte do noso traballo, borrar emails que non nos interesa. É dicir, cada vez máis, hai máis email basura. Reconocía que a única forma que tiña realmente de vender viaxes era facer ofertas e poñelas en papel en riba das mesas. Evidentemente, Xeroski, Corte Inglés, toda esta xente siguen facendo catálogos en papel, non creo porque estean comprometidos co tema da industria gráfica ni co mundo da comunicación, sino porque pensan que se non faz papel non o vendes. Por lo tanto, creo que o papel non está morto, como xa dixen antes, ten que combinar elementos cross-media, seguramente. As campañas de marketing, a tendencia é facelas cada vez máis segmentadas, é dicir, as grandes tiradas xa non existen tampouco. Por exemplo, neste momento hai moitas empresas que están exportando e necesitan facer pois 50, 300 catálogos en inglés, en turco ou en unha serie de idiomas que non ten. E hai un elemento no cual eu estou total e absolutamente convencido, é que van a aparecer unha serie de produtos hasta ahora inconcebibles. Si algún de vos os visitaxedes empresas de packaging, alguén que lle podas decir neste momento que ti podas facer 50 caixas sin troquel e personalizadas, antes era posible, pero bueno, era posible, pero deixabas a vida nos costes. Neste momento xa é posible. Por lo tanto, hai unha serie de novos produtos e novas empresas que van a surgir. Por onde van ir os tiros do que eu sei nas técnicas de impresión? Bueno, o offset vai seguir existindo. É máis reducida, pois, toda a parte de que falábamos de packaging, etc., eso non cabe duda que va a seguir existindo, e as grandes tiradas de libros van a seguir facéndose en offset. Cando digo grandes tiradas, me estou referindo, pues, igual a partir de 5.000 exemplares en adiante, que algunhas hai, ¿no? Pero sin duda vai quedar reducido a un certo papel concreto, ¿no? Cando digo offset tamén me estou referindo no offset as súas diferentes variedades, é dicir, nas rotativas, convencionales e nas máquinas planas. Hai unha tendencia que se plantexou na lupa e parece intuir que por aí, no próximo futuro dos 5 anos, pode ser que sexa un cambio de tendencia dentro do que é a industria gráfica moi claro, que é a sustitución nas tiradas medias do offset por o inkjet. Neste ano sabedes que se celebrou a Drupa, é a feira que se fai das artes gráficas cada 5 anos, e a Drupa estaba chea de prototipos de máquinas de inkjet. É certo que non pintaban, cando digo que non pintaban, e cando presentaba un prototipo desa máquina aí que está feita, pero as máquinas non estaban tirando. Pero xa parece que xa é unha tendencia clara que a maioría dos fabricantes
están apostando por esa tendencia. Por certo, na drupa deste ano, eu empecé a ir, levo neste sector 30 anos. A primeira drupa que fui, aquela era unha, quedei alucinado, porque o solo pabellón de Harman era 4 veces este instituto, e había camións imprimindo papel. Neste ano, o maior stand era do HP, seguido de Xerox. Heidelberg seguía por ali, pero bueno, quer dizer que xa había unha parte importante do mundo digital. O tema da impresión con tinta electrostática, pois a tinta electrostática fundamentalmente é a tecnología que está utilizando a Índigo. Non sei se os falaron desa máquina, é dicir, utiliza o sistema de configuración da imaxe como unha fotocopiadora, evidente con electróns, pero utiliza tinta que está cargada con esa. Aí tamén vai a desenrolar un papel moi grande, xa se anunciaron incluso formatos 50-70 para facer en Índigo, esos son os primeiros prototipos que salen, etc., pero que sí cada vez vai coller máis ventaxas, é con unha reducción de costes importantes. Nos incorporamos fai pouco unha máquina no cual pois os nosos costes de color ao mercado baixaron un 40%, como estábamos traballando ca anterior Índigo. É dicir, por qué? Porque é unha máquina máis rápida e que despois esta xente inventou un software que imprime en RGB. O sea, tiñe mandas o arquivo en CMK, pero non utiliza negro. A fiabilidade é moi, para o 98% dos traballos vale, co cual logras mellorar costes. A impresión de tóner está aí. Eu creo que é unha impresión que vai morrer. O sea, é unha tecnoloxía que vai a durar. Cando digo morrer, digo que pode estar en regresión. Eu falaba antes das Heidelberg de aspas, que siguen en moitas pequenas imprentas utilizándose, non? E era a tipografía que iba a morrer nos anos 60, non? Os 70. Pero a impresión de tóner sí ten moitos problemas, tanto de calidade como de... E hai o señor que inventou a Índigo, que é un señor que chama un israelí, chama Benilanga. Este ano foi a gran novedade da drupa. Presentou unhas máquinas que non pintaban, parecía un iPhone, era unha pasada, era realmente un iPhone moi grande, e presentou unha tecnología, bueno, sabedes que ahora o moderno é o ser nano, non? O sea, e presentou a tecnología da nanoimpresión, non? Bueno, esta tecnología parece que lle vendou a patente a Roland, a Heidelberg e a Tomori. Non sei se por aí poden ir os tiros, pero claro, contando vos as tendencias, evidentemente o da nanoimpresión non se sabe onde vai a quedar. Desde que se fai un prototipo hasta que unha máquina empece a ser productiva, pasan moitísimos anos. Eu a primeira vez que vim a Índigo foi na drupa no ano 93. Eu comprei a miña primeira Índigo no ano 2005, cando empezaba a funcionar. Quero decir que as tecnologías tardan moitísimo en rodar. O que vos contaba do Injet, sí é certo que lle vexo máis futuro, no sentido en que xa ves máquinas que están empezando a estar aí. Ahora mismo, por exemplo, xa existen, por exemplo, en España, diversas empresas que están traballando en Injet para edición, non ten unha calidad de color, que estou a falar, non ten unha calidad aceptable, pero os costes de producción son moi interesantes. Estamos a falar de un libro encuadernado en color en formato A4 de casi 3 céntimos página. É dicir, que pasa que non vale, si tes fotografía non vale, se están utilizando para libros de formación, fundamentalmente, pero que, bueno, que existen xa rotativas, hai desarrollos, a propia HP
xa está perfeccionando tanto HP como C diversas máquinas que indican que a medio plazo o futuro do Inge vai estar por aí, donde o cruce incluso para as tiradas que falaba antes Manolo, non as 50 ejemplares de Cantares Galegos, foi un precursor aquel hombre, non me hecho demanda, sino as tiradas incluso hasta estou a falar en color, porque neste momento en blanco e negro as tiradas en digital, o corte xa pode estar nos 500 ou 1000 exemplares, pero en color estamos a falar incluso de 3000 ou 4000 exemplares, donde as máquinas de inkjet xa lle están facendo dano offset, ¿no? Donde creo que hai moitísimo futuro? É dicir, na creación de contido. Como falaba antes Manolo, estamos o sea, a humanidade, fijademos, a imprenta foi unha revolución absolutamente vital para o futuro da humanidade. Con ela apareceu a ilustración, empezaronse a xente a desenrolar cousas que agora eran impensables. Neste momento, o nivel de coñecemento que existe na humanidade e a cantidad de cousas que hai que contar son tremendas, moitísimas, ¿no? Calquera aparato que este, como toda máquina, é unha máquina, pero hai que alimentarla, ¿no? Por exemplo, se estás empezando cada vez máis a, incluso, xa sustituir a cartelería tradicional dos supermercados por as famosas pantallas de plasma, ¿no? Pero claro, esas pantallas de plasma hai que diseñar o que hai que facer aí, hai que crear esos contidos. Ainda que non se publique, hai que, como se plantexaba antes, coño, un libro ainda que sea un EPAF hai que maquetarlo, leva horas. Pero el problema es rentabilizar eso. Ahora mismo no hay un modelo que permita... El miedo es, yo hago ese trabajo, pero luego en cuanto lo juega y me lo va a piratear todo el mundo, no, pero non é que hai máis mundo que internet. Quero dicir, as pantallas dos carteles de Gadis non chas van a piratear. Bueno, sí, la copia y la utilizan todos los Gadis de España. Claro, pero quédate conta que o mundo gráfico, de unha parte, evidentemente moi ligada á cultura e ao mundo da edición, pero hai unha parte tremendamente importante que é o mundo comercial, é o mundo da comunicación comercial. Eu me estou referindo aí. Eu estou totalmente de acordo que hasta que se regule eso, pois isto, ninguén vai invertir en algo que iso van a piratear e non vas a cobrar un can, ¿no? También, bueno, eso podemos debatir clarísimo también, porque en otro curso sobre book habían intentado conseguir las novedades de los bestsellers y de 10 intentos, 7 no era posible comprarlos legalmente, pero sí los podías descargar en la multa. Pero entonces, el decir, no, que me lo van a robar, no voy a invertir, tampoco es ninguna garantía, porque el negocio lo van a hacer otros. Eu estou de acordo, simplemente a miña posición neste momento é plantexar que o mundo da comunicación gráfica é o futuro, e que no mundo porque se ti queres diseñar unha cafetería, se ti queres facer uns rótulos e tal, eso hai que crearlo, e que seguramente hai cousas que non se concebían antes, pero hai que crearlos, e que independentemente que haya dispositivos, os contidos hai que traballarlos. Eso é un pouco o meu plantexamento, que era, bueno, tal, quizás, nos estamos vivindo unha situación bastante máis preocupante e dramática que o mundo editorial, ¿no? Dentro do noso sector. Eu o que quería traernos aquí basicamente era un mensaxe de que tedes futuro dentro dese mundo, que ese futuro hai que buscalo moitas veces, e que seguramente, fijademos, nas imprentas tradicionais, na maioría de moitas imprentas, a preimpresión regalábese. Eso non pode ser. A preimpresión fijad, en un momento determinado, nos negocios, a veces pintanse o que se chama a cadena de valor, ¿no? E a cadena de valor é donde, dentro dun proceso, cal é o elemento que genera máis valor.
non? Donde gano os cartos? Unha palabra. Neste momento, se eu teño que pintar a cadena de valor dunha empresa de comunicación gráfica, seguramente a impresión, que era onde todo o mundo decía que ganaba os cartos, é o que menos valor genera. Neste momento pode generar moitísimo máis valor a creación de contidos, o manejo das tecnoloxías cross-media, o manejo das bases de datos, e outra parte que está moi ligada tamén o que tamén antes plantexaba Manolo, que é o tema da distribución e da logística. É dicir, as partes de que ti podes resolverlle problemas e que cada vez como as tiradas son máis pequenas, ti ao teu cliente lle digo, non te preocupes, fago che 10 de cada con 10 portadas distintas e chamando a 10 clientes distintos, xa os coloco aí, ti olvídate, non tes que ter almacén. Esa parte non noso novo negocio. Sí, pero eso también a mí me parece un poco una contradicción, porque decías antes que las empresas van a ser cada vez menos y más grandes. Ya nos contaban en el 2003, en alguna ponencia en Graphispad, que en las industrias de Estados Unidos desaparecían las preimpresiones, y aparecían los grandes grupos que ofrecían pre-impresión, post-impresión, incluso distribución, que lo que hacían para competir entre ellos era recortar los márgenes, dejar márgenes prácticamente a cero, y donde estaban ganando pasta era la distribución. Entonces, no corramos el peligro de que si los grupos se hacen más grandes y dominan todo, acabe pasando algo así. Nos quedemos sin márgenes, nos quedemos... Vamos, sin márgenes ya está. Sin márgenes, en este momento los márgenes, eu tenho un amigo argentino me decía, non é que estén, el nivel no que sea abajo, estamos en el sótano. Y está más de eso. Entonces, a tendencia da generación de empresas grandes, a dimensión da empresa é clara. É dicir, non é posible neste mundo, falábamos antes do intento de distribución de cantares gallegos, é dicir, neste mundo é imposible manter, date conta que desas 9.000 e pico empresas que hai de artes gráficas en España, o 80% ten menos de 5 traballadores. Eso é imposible. Eu creo que efectivamente seguramente as barreiras para cando plantexamos os novos produtos gráficos sexan en moitas empresas podanse facer máis pequenas, non? Pero que sí é evidente que hai unha parte do traballo que non se apreciaba, que é todo o tema da preimpresión e o tema de creación, que iso tense que poñer en valor. Pero que sí é certo que hai unha realidade. Vais imprimir menos. É dicir, eso, si vos dixera que se vai imprimir máis, estaría mentindo. Vais imprimir menos. As posibilidades, ainda que hai que, como diz no meu povo, hai que cortar o como que a mitad, non? O sea, que non é tan grande. Dir que a impresión digital vai a crecer un 50% nos próximos anos, vale, vai crecer, pero, ainda que crezca o 50%, non vai a encher todo o produto que deixouse de imprimir, porque eso é moitísimo que se deixou de imprimir. Pero que por aí vamos tiros, é dicir, quizáis hombre, aquí está tamén a secretaria da Asociación Ana, nos temos a veces reunións dos gremios onde é un funeral completo, é dicir, porque date conta que neste momento están caendo empresas, levamos perdidos desde o inicio da crisis 46.000 postos de traballo no sector de artes gráficas. E claro, somos empresas pequenas e os poucos non aguantamos, pero son 46.000. Espérase que ao rematar o ano un 8% máis siga aumentando. Entonces, claro, eu quizáis o que teño que plantexar é que sí que hai futuro. Nada máis. Isto ya se me foi. Si queredes ahora hacerme alguna pregunta. Ahora, non antes.
internet, yo llamo a la empresa y ¿cómo va? O tengo que decir, no, dame una tirada de 200. No, mira, a impresión baixo demanda depende, primeiro, é unha cousa que está moi trillada. O sea, te conto, por exemplo, como podemos facer na miña empresa, vale? Temos, por exemplo, clientes que son empresas de formación e nós tes máis ou menos un título, unha vez que xa está maquetado, pois xa tes a súa portadiña e as súas tripas. Entón, cada día pois, recibes quero 5 ejemplares deste, 10, deste, 30, deste, 40, deste, 50, deste. E o que nos facemos é agrupamos toda esa produción, as portadas tirámolas todas xuntas, plastifícanse todas xuntas, e despois vas imprimíndola, según sexa en blanco negro o color, en diferentes máquinas, e produces. Pero a impresión baixo demanda, o que basicamente consiste en xa ter un original, nun arquivo digital, e a partir de aí, según vas necesitando, vas pedindo. Ya, no, sí, eso lo entendí, ya lo sé. Pero quería decir que cuánto... O sea, yo estoy mirando, por ejemplo, precios de offset y precios de digitales que la diferencia es abismal, es casi imposible sacar un beneficio de una cosa bajo demanda. A no ser que lo pongas súper caro. Pero bueno, igual no estoy muy informado. Como beneficio? Que parece que hay como, igual no sé, hay como demasiada diferencia de coste. Si tú pides algo bajo demanda, un libro, por ejemplo, te puede costar 30 euros. Un libro, por exemplo, en color? Sí, un libro en plan ya un poco... un papel específico y todo eso. Bueno, 30 euros me he pasado, pero de 5 euros a 30 o de 2 euros de digital al offset. ¿Sabes lo que te estoy diciendo o me estoy explicando raro? O sea, yo creo que quiere decir que se imprime, o sea, ella manda, entonces mandas pocos y te los cobra muy caros, entonces ella, ¿dónde ganaría, no? ¿Qué refieres a eso? Sí. No la imprenta, sino el que lo ha enviado. pues hombre, vendiendo cuantos más posibles, claro, lo que no puedes... Ah, claro. Es decir, a ventaja que tengo é que a impresión digital ten dúas ventajas. Unha, non tes unha inversión inicial moi grande. Porque, claro, te imagínate que ahora pues, tes un libro que queres facer como che din, para que sexa mínimamente rentable, preme 500 en color. Vale? E arrías 3.000 euros, non? Para poner un ejemplo. Claro, non sabes se esos os vas vender ou non. Primeiro, tens que ter un sitio onde vas a terlos que depositar. Normalmente, bueno, se a tua edición os podes ter na casa, pero se tes unha editorial, tens que pagar un almacén, aí depositados. Claro, tens que pagar o impresor, se é conveniente. Tens que pagar o impresor, o sea, tens que adiantar os cargos. E os podes vender, imagínate, no plazo dun ano, o cual tes unha inversión moi feita. Pero ahora, eu quero probar, non sei, vou facer 50 exemplares. Se os outros 500 salíanche a 6 euros e estos salenche a 12, vale? Pois a inversión é moito máis pequena, non tes almacén. Tes que buscar un precio que sexa... Pero bueno, é un tema claramente mercantil, es decir, calquera cousa que vendas pouca, si non... Sí, pero quiero decir que tiene que, tal como veo que está haciendo la gente los proyectos, que son casi todos bajo demanda, pues no es posible. No va a bajar, no es que... O sea, yo creo que es eminente que tiene que bajar el precio bajo demanda. Para que O problema da impresión baixo demanda é que o gran negocio, os grandes beneficios nesta vida, sempre hai alguén que gana por enriba de nós, non? A parte dos bancos, neste caso, o imperialismo chamase HP, Xerox, o C, Canon, e o problema de edición baixo demanda é que ti, por cada copia que faz, tens que pagar a quen se ten a máquina. Entón, o problema de edición baixo demanda é que ti tes uns costes que pagas que sempre tes que pagar. Entonces,
Si é certo que cada vez máis están baixándose máis, non? Antes falábache de que con as máquinas de inkjet, de bobina, por exemplo, xa podes facer hasta 3.000 exemplares a uns precios máis. Pero bueno, hoxe en día, os precios que existen de edición baixo demanda, eu penso que son moi competitivos, é dicir, un libro de 17 por 20 por 21, de 7 por 24, 100 páxinas, interior negro, portada color, non che debe subir de 3 euros un torno. Ainda que ese libro vendas a 10 ou 15, claro, o problema é que quizás de que non soporte son todos as comercializacións tradicionais. Pero sí se está... Nos temos clientes e evidentemente Xerais tamén utiliza cada vez máis o número de editoras que fan lead de edición baixo demanda está así poniendo, porque hai moitas tiradas iniciais que están facendo 100 exemplares. Pasa que, claro, si publicas un libro, 50 ejemplares, eso non podes vivir. No, pero yo me refiero más a libros un poco utilizando por el... Pasa que Una revista. na cuestión de baixo demanda a veces é unha denominación errónea. Quizás sería mellor que diferenciásemos entre edición en baixa tirada, é dicir, e edición baixo demanda que, digamos, cando se produce a reposición, ¿no? Es decir, e un circuito comercial donde non existe el almacén, que eso é probablemente o modelo ideal que estamos buscando os editores. Es decir, ao principio, por exemplo, un libro de ensayo en Galicia pode sair 300, ou un libro de poemas. Entonces, eso es baixa tirada, porque digamos que ti pasa o editor, vai a distribuirlo nos seus puntos de venta, probablemente lle quedará un pequenísimo remanente que necesita pouca logística, e a partir de aí é cando empeza o proceso onde probablemente o propio impresor é que se pode ocupar da logística, que ese sería o modelo probablemente perfecto e económicamente máis sostible. Claro, hasta agora non sei en que medida nos funciona iso. Sí, hai un concepto que chamase a impresión quando-va, e é precisamente que hai un pedido e primo libro, hecho mando ao cliente. Eso sí se está facendo. Pero bueno, quero decir que o problema é que o color de momento é unha impresión cara, baixou moito, pero sigue sendo unha impresión cara. Pero claro, desde lo que mirar nese sentido, o sea, normalmente ti un libro que queres comercializar hasta ahora, pues tienes que pagar un 50% de costes de distribución, ¿no? Claro, es decir, si te sale eso es impensable, mientras cosas tienes que ingeniarte outra vía de comercialización. Y no puede ser, respecto a lo que hablabas antes de la tiranía de HP y tal, no puede ser un buen toque de atención que el mismo hombre, Ben Landa, que inventó la Indigo, se sacara el nanographics y con la aparición de las impresoras chorro de tinta acaben bajando los consumibles de la Indigo o los precios que se piden por copia o algo así, porque tengan competencia en el... Sí, claro, o sea, te digo que eso... Hombre, las primeras fotocopias en color casi se cobraban €1. Es decir, eso va baixando. O sea, eso é ineludible. Es decir, la propia competitividad desta xente cada vez van a facerlas. Es que ya nos comentaron así por fuera, incluso muchas empresas están renunciando al mantenimiento de HP y están comprando consumibles de la competencia. Ya hay empresas que se dedican a fabricar tinta para la Indigo, nos ha llegado. Claro, sí. Lo que pasa es que si metes esa te quedas en la garantía de la casa, pero que hay empresarios que están jugando porque la diferencia es la misma, la diferencia de precios es la misma. Entonces los márgenes aumentan, me imagino que no tendrán la última Indigo, claro, si estás todavía en garantía o acaba de salir, no querrás, pero como dices tú, tienes una Indigo de hace 10, 12 años
el precio que estás pagando por copia es totalmente abusivo y disparatado, acabas recurriendo a la competencia, comprando y dices, bueno, mira, mientras dispare. O teño bastante ben mirado, efectivamente, no caso de Índigo hai unha empresa en Barcelona que fai eso, pero bueno, eu personalmente na miña empresa non o faría, porque podes quedar, eres esclavo deles, o sea, porque eles son os que teñen a tecnoloxía. Entonces, bueno, o que pasa que, claro, todo por naceu con un pequeno taller de encadernación e despois empezamos a facer fotocopias, co cual, como se xa son esclavo de impresión de fideos de ser desde que tiña 22 anos, pois xa o levo moi asumido, pero é difícil salirse desos circuitos. Complicado. Y otra cuestión respecto también pues, a máquinas HP, ¿dónde englobaríamos las impresoras 3D? ¿Van a ser nuestras? ¿Va a ser de diseño industrial? ¿Va a ser...? Ayer leí que ayer hicieron una voz de un corazón así. Sí. Eu non teño claro, eu conocí unha impresora 3D precisamente de HP. O problema desa impresora que non era cara, valía 30.000 euros, o sea, non era cara porque lo que estamos acostumbrados a pagar. O problema é que cada peza que podía sacar podía ser valer 300, 400 euros, non? O sea, non é como unha fotocopia. Eu non o teño claro, o sea, calquera cosa que se responda me teño que inventar. Pero supoño que te dá máis futuro facendo pistolas, pero antes hablabas de que se podían hacer 50 cajas de cartón sin gel. Pues imagínate que puedes diseñar unos packaging espectaculares, no sé, que puedes diseñar productos específicos para presentaciones, para no sé, para unas jornadas, para diseñar cuadros, para tener aquí. No sé, es que yo tampoco sé, yo también pregunto, ¿tendríamos que empezar a mirar qué es eso de las impresoras digitales o eso no va con nosotros? Sí, a ver, que eso que está por definido, non se sabe moi ben. O outro día estuve en Madrid, se non meto unhas que eran como a cousiña como este vídeo, o sea, eran pequenas, a xente manchaba. Eu o que sei que os colegas que eu controlo a nivel de todo o Estado, ninguén nos atrevimos a facer unha inversión nunha impresora 3D precisamente por a que lle veces o que sacas de aí, non? Igual ahora ten máis cuestión tela na casa para facer caralladas que para... No, pero ahora sabes que ahora hacemos la decoración de los locales, hacemos cafeterías, hacemos tiendas de ropa y tal, pero puedes meter elementos... Sí, pero falo moitísimo máis barato facendo un tubo con hilo de abeja ou con cores ou con materiais e os armas que poñer de imprimir un tubo en un local en 3D, vamos, porque se o tóner é caro, os materiais que utilizas, que son resinas e todo eso, é un pastón. O problema de impresoras 3D que HP retirou do mercado é precisamente os consumidores. No, eu quería apoiarte a ti no de que hai que ser optimistas. Eu viví en crisis permanente, creo que son 21 máis novo. Eu viví en crisis permanente e sigo nela. E sigo vindo ben. Eu estou contento. Por exemplo, antes, aproveitando que dixo cando se editaran 50 libros de cantares gallegos, era no 1800 e cuánto? Vale. Eu que me gusta recoleccionar cousas, naquela época, no meu povo, pois as mulleres todas eran analfabetas, xa había un mercado que non se podía chegar a él, e a mitad dos homes tamén. Por tanto, 50 libros, o tempo era moito porque non había mercado. Eu, por exemplo, o reno de tirada baixo da manda, escoitei o outro día aquí en Santiago, que tuve a suerte de que nos invitaras ali para a HP aquela que puxestes nova, que tú traballaste xa baixo de manda cas fotocopias, facendo libros por licenciados, que tiñas todos os licenciados ou abogados, etc., que hai hoxe traballando aquí, educaronse con isos libros teus. O sea, que te supeches adaptar
a cada circunstancia que che tocou vivir, e iso é o que hai que facer. Que aparato vai haber mañá? Non o sabemos. Tenemos que ir mirando e fazer comillas como hasta ahora. Non sei, non percibimos aquí que a sensación de que é moi negra, creo que non é negra. No, home, facendo que está. O que está claro é que o que coñecíamos hasta ahora non vai a seguir. No vuelves. Primeiro, ahora, non ten sentido decir o digital é unha merda e o papel e tal. Non, hai que utilizar, combinar as tecnologías digitais, o papel e todo que se poña por diante. Estou de acordo contigo, efectivamente. Nós facíamos os primeiros libros, facíamos imposición, facíamos un cuadernillo a man, impoñíamos e os cosíamos con libro vegetal, o sea, nunha fotocopiadora, facíamos os cuadernillos. Pero bueno, era... Por exemplo, non hai tanto tempo, casábase un ou bautizábase un, había un álbum de fotos. Ahora xa se pode facer un libro, as fotos ni sería. Podémoslo pagar. Na miña época, quen pagaba unha cousa desa? Sí, no, solo una reflexión que decía antes, bueno, Manolo, que en el 90 empezó la autoedición por aquí, por Galicia y tal. Lo que pasa es que, bueno, esa autoedición era una necesidad que se venía de hacer un producto más rápido, de mayor calidad y con menos costes. Lo que pasa que ahora con los readers, las tablets y tal, cuánto hay de necesidad y cuánto hay de necesidad impuesta por cuestiones económicas. Pues bueno, pues a lo mejor llega un momento que todo esto desaparece o realmente nos quedaremos con un mundo digital. Entonces, bueno, una mira del aire. Sempre poñes un exemplo, creo que é unha boa reflexión. Cando naceron os discos decían que se iba a morrer a radio. A radio está, os discos están, morreron os discos. É dicir, eu penso que... Ahora volvemos... Sí. Eu penso que cada cousa ocupará o seu sitio según as necesidades. O que hai dúas cousas que son incuestionables. A humanidade cada vez ten máis conocimiento que gestionar e que comunicar. O noso papel, sin duda, estará aí utilizando as mellores tecnoloxías que hace no momento para facelo. A partir de aí, o que veña por diante. Vale. Vale, vamos rematando.